Ferramenta fundamental que manexa o copiloto tanto na carreira como na preparación da carreira. Ola a todos e benvidos a Planeta Rush. Hoxe temos por diante 20 minutos nos que falaremos do acontecido na última proba disputada no Campeonato Galego de Rallys. A cita en Narón, onde a vitoria de Alberto Meira sitúa a este piloto nunha posición envexable cara á loita polo título a final de temporada. Logo de 2 meses de forzoso descanso, o Campeonato Galego de Rallys volve á actualidade. Narón suporía o arranque do certame autonómico de rallies coa meteoroloxía e unha destacada lista de participantes como principais alicientes. Y en derecha 5 más. De novo, dúas cousas quedaron ben claras após a cita de Narón. O nivel no Campeonato Galego de Rallys é moi elevado e, por outra banda, Alberto Meira e Álvaro Bañobre teñen dado pasos moi importantes cara a un título que este ano non debería fuxir. Aquí gañaron e son sólidos líderes. A escudería Siroco Team Narón mudaba de formato de rally para esta temporada. Se ben non había cambios importantes no canto aos treitos escollidos, si había no número dos mesmos. Catro especiais con dúas pasaxes, formato máis sinxelo pero efectivo. Así na mañá os participantes percorrerían dúas veces os algo máis de 11 quilómetros tanto de Cerdido, primeiro da xornada, como de Queiroga. Auga para todos, non moita pero suficiente nos días anteriores para atoparse cos tramos esvaradíos. A opción lóxica semellaba ser a de neumáticos mixtos. Todos apostaban así, menos o local Fernando Rico, que saía con rodas de seco e non perdía moito tempo. Con todo, de inicio Rico non entraba na loita pola vitoria ao romper palier. Muy seguida de una derecha 7 Sasar, tranquila 5 menos menos corto mi bronco, muy seguida plano por derecha 2 menos menos redonda subiendo, 2 menos menos redonda subiendo, muy seguida de una izquierda 6 buena, corto mi bronco a fondo. Si o farían Alberto Meira e máis Martí, autores dos mellores tempos na matinal. Martínez Barreiro loitaba cunha superficie complicada para o 306 Maxi e favorable para os 4x4. Por exemplo, para Roberto Blach, sorpresa da xornada, pois era terceiro logo de dous tramos nun arranque con problemas para case todos. 80 freno ras, izquierda 5 más. 100 ojo freno derecha 5 menos, por izquierda 4 más, case cierra. Pablo Rey, cuarto e probando un Evo 10, Julio 12 quinto, pero nada satisfeito coas súas performance, e mesmo cunha saída de estrada. Izquierda 4 tope, izquierda 4 tope, rasante con derecha 4 tope, tope, derecha 4 tope, tope, 50 derecha 4 tope, sigue izquierda 3 tope, izquierda 3 tope. Bien. Tranquilo, Julio, izquierda 3 tope, izquierda 3 tope, 3 tope. Iván Ares, con problemas nos freos. Diego Cabanela ou mesmo Luis Vilariño, a quen lle saltaban as alarmas no seu Megane e por medio da rotura de motor perdía moito tempo. Difícil estaba a ser para todos o retorno á competición. 15, 15, izquierda 4 ceñir, 4 ceñir, 4 ceñir, 10, 10. Na repetición dos tramos antes do descanso de mediodía confirmaríanse os temores de Bamarti. Os tramos máis sucios, o do Peugeot 306 non podía manter o ritmo de Meira, que asumía o liderado. O de Vincios mesturaba prudencia e rapidez e a fórmula estaba a dar resultados. Bamarti mesmo sería superado por Roberto Blach, que completaba unha fantástica matinal. Pero non só iso, mesmo Fernando Rico, coa avaría no palier arranxada, convertíase nunha seria ameaza. Derecha 7, aguantar, para izquierda 6, bueno, ceñir. A posos de cabeza Iván Ares ou Diego Cabanela mantiñan o tipo, mentres Pablo Rey, por avaría no diferencial, ou Julio 12, ao non atopar o ritmo de carreira estaban a perder moito tempo. Derecha 4 tope, larga doble. Izquierda 4 tope, izquierda 4 tope, 150 derecha 3 tope, 150 derecha 3 tope, 3 tope, 3, derecha 3. No lado positivo, tres pilotos locais eran protagonistas neste rally. Fran Lago voaba no volante rack, mentres Félix Pazos e Iván Cajiao completaban os 10 primeiros clasificados. Velaí a clasificación completada media xornada de competición. Moi apertados os tres primeiros lugares, con Alberto Meira, Roberto Blach e José Miguel Martínez Barreiro en menos de 10 segundos. Fernando Rico gañando postos, xa era cuarto a 17 segundos Eva Martí. Na quinta e sexta posicións, Ares e Cabanela. Eu personalmente pois, abuso bastante, no, dese pie izquierdo. 50. Frenando izquierda 5 menos, 5 menos. A mí lo que en las zonas que más me convienen, pues en zonas lentas, donde hay muchas curvas enlazadas, que tienes que andar jugando con los pesos del coche, pues se utiliza bastante. Para derecha 6 buena corta. Derecha 6 buena corta. Sigue otra derecha 6 buena larga, como vamos a aguantar volante. Sigue un poco tarde izquierda 6 buena larga. Un poco tarde izquierda 6 buena larga aquí, 50. Derecha 7 en señal y 50. También en curvas demasiado largas que tienen un pequeño cierre, pues para ir con el coche bien, digamos de alguna manera asentado. No pierdes demasiado tiempo, no es lo mismo que si levantas el gas y tienes que frenar, que clavas el coche. Entonces así te permite seguir a velocidad y al mismo tiempo pues frenarlo muy poco. 50. Una derecha 7, muerte sucio, ojo, 50, sucio esta, ojo, 50, derecha 7 menos, 25, freno, izquierda 7, y 50. Que tanto el 206 como el Mitsubishi no tienen servofreno y entonces tienes que hacer muchísima fuerza y controlar, haciendo mucha fuerza, controlar ese poco que te puedes pasar o que no, pues es muy complicado. Es todo cuestión de práctica. Por ejemplo, en el Mitsubishi, con un coche bueno de cambio secuencial, ya una vez que arrancas, vas con el pie del acelerador, con el otro pie en el freno y ya vas continuamente. 5. Tras frente tope más 25, frenando poco, izquierda 6 buena, izquierda 6 buena, 50. 50 ras. De novo, dous tramos para completar esta edición do Rally Cidade de Narón. Na tarde, os participantes deberían percorrer Ferreira con algo menos de 11 quilómetros e o histórico e sempre determinante tramo de Naraío. Para os entendidos, o rally aínda non estaba decidido. E non se equivocaban, moitas sorpresas deparou a xornada vespertina en Narón. Unha avaría botaría por terra un resultado que se prometía excelente para Roberto Blach. O de Skoda World Rally Car perdería minutos e caería lugares, cedendo momentaneamente o segundo posto a Eva Martí. Izquierda 7 larga, con mucho 20, derecha 7 con C 50, frenando fuerte en ras para derecha 6, 5 4 menos, menos, izquierda mucho final en cruce lento, muy seguido, izquierda 5 menos, ceñir, muy seguido, derecha 7 larga, ceñir con C para 20, izquierda 7 con todo ceñir, saltar para derecha 7 en casa 20, frenando fuerte, izquierda 5 menos, menos, izquierda mucho, mucho, Na parte alta, Meira seguía a controlar a carreira. Gran parte do traballo xa estaba feito e sen perder a concentración, o do Evo 10 dirixíase cara a unha nova importantísima vitoria. Os esforzos e os riscos tíñanos que asumir os seus rivais. 50, izquierda 6, izquierda 6, 15, izquierda 6, raspondo, sigue izquierda 5, 25, raspondo por centro, 10, derecha 5, izquierda 5, 15, izquierda 5, menos, menos. Rico era precisamente un deles. Na procura dun mellor resultado, o de Narón acurtaba as diferenzas co Martí a 7 segundos. E de novo, dous mellores tempos farían o resto. Fernando Rico ripaba o segundo lugar ao seu rival e conformaba un podium que desta volta estivo tremendamente disputado. A elección de neumáticos non foi tan errónea porque perdín solo 4 segundos co scratch e eu creo que no segundo tramo estaba paseco, apenas foi que na salida rompín o palier, pero pola monta de neumáticos o erro non foi o problema foi o palier, que foron 30. Foi o único piloto que montei seco, pero eu creo que non me equivoquei tanto, Unha vez que rompemos o palier, nos vimos novenos do rally e tal, e dixen, bueno, pois mirei pa os tempos pa atrás e dixen, bueno, pois vou intentalo. Corro no rally a casa, conozco ben e vou intentalo. Saleu ben, como si podía salir mal, pero bueno. Eu creo que fixemos un rally, non se refleja no resultado, non? Porque un terceiro posto parece así pouco, pero bueno, eu creo que fixemos un rally fuertísimo todo o día, moi, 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 moi fuerte. Os tramos estaban intratables porque estaban super sucios, super mollaos, o tramo C con 13 cruces, e bueno, nun tramo como o C perder solo 6 segundos con respecto ao mellor resultado do tramo na primeira pasada, eu creo que, vamos, é impresionante, non? Sí, ahora sí que xa podemos empezar a pensar que témolo moi encamiñado. Este é un rally moi importante pa o equipo, sobre todo pa Álvaro, porque é o rally que debutou, o rally da casa del, e creo que é moi emotivo pa el, non? Por iso yo dedico a Álvaro e a todo o equipo. O abandono de Iván Ares ao romper palier deixaba o camiño máis libre para Diego Cabanelas, cuarto nun rally difícil e sen asumir riscos. Izquierda 7 fondo, con derecha 7 fondo, 30, izquierda 6, ya tarde abrir 30, izquierda 6 ya fondo, 20, izquierda 7 ya fondo, con derecha 7 ya, con izquierda 7 abrir, 30, y ojo, izquierda 5 ya tarde. Abrir para izquierda 6 tarde. Estaba decidido a atacar, salía por el rally, pero uf, se complicó mucho la cosa. Los rallies los tramos estaban súper complicados, muy complicados además. Uno, te lo digo sinceramente, uno de los rallies más complicados que he corrido en estos últimos 10 años. Barro, seco, lluvia, había de todo. Y lo peor de todo es que cuando sales y te encuentras sorpresa en medio de las curvas, y tuvimos dos sustos por la mañana en los primeros tramos y decidimos, pues hombre, o sea, te mentiría si te digo que salí con la caña, porque hemos corrido, pero hoy no pudo ser, no tenía el ritmo adecuado y bueno. Tamén gañou lugares Julio Doce, logo de descubrir que a orixe de todos os seus males estaba nas rodas. Correu máis pola tarde, o mesmo que Pablo Rey, que con todo en orde remataba en sexto lugar. Pola mañá foi un rally moi difícil pa nós, con unha salida de carretera incluída, que é bastante raro pa nós, nós sempre solemos correr sin levar sustos e hoxe levamos 100.000 sustos e ao final fomos a apañar unha leira tamén. Ao final descubrimos que o problema estaba nas rodas. De feito, ao mediodía íbamos deixar de correr, porque falamos eu e dixen, oye, vamos tan mal que non sei que nos pasa, que nos vamos dar un golpe e vamos deixar de correr. E pois dicime, jo, tamén, bueno, vamos a seguir. Cambiamos as rodas e vimos que o coche, o comportamiento cambiou 100%. Para mí me vino muy bien y creo que para mi gente también le vino muy bien. Estuvimos luchando por el rally hasta el último momento que nos dejó el coche colgados, un pequeño fallo, un tornillo del alternador que se nos rompió, cayó el alternador, se nos paró el coche. Estuve a punto de abandonar, pero bueno, tenía por ahí a mis hijos que están viendo el rally y siempre les digo que en los deportes hay momentos buenos, momentos malos y que hay que tirar para adelante y no podía yo ser menos. Tras eles, os irmáns Pais e Félix Pazos, cun sobresaínte noveno lugar na clasificación xeral. Gran resultado para un piloto que non se prodiga máis no Campeonato Galego de Rallys. Este é o rutómetro, o libro de ruta, que, bueno, é unha ferramenta fundamental que manexa o copiloto tanto na carreira como na preparación da carreira. Facilita a organización e o que recolle pois é o itinerario que temos que facer durante toda a proba. Principalmente empieza un poco explicando las zonas del parque de asistencia, parque cerrado, el mapa del rally, con sus tramos, los horarios, kilometraje, y luego el itinerario a seguir comienza desde el parque cerrado de donde salimos por la mañana y nos va indicando a través de un cuenta kilómetros parcial y otro total, bueno, las diferentes cruces que nos vamos a ir encontrando en el itinerario y que hay que seguir obligatoriamente. É unha composición estándar, é dicir, é o mesmo nun campeonato galego que se fóramos a correr un campeonato do mundo, non? Organízase pois en columnas, que nos van marcando, digamos que a distancia que temos ata o seguinte punto de control ou de tramo ou que sexa, viñetas que nos indican a dirección a seguir, desvíos que temos que coller, etcétera, información complementaria que axuda pois en determinados sitios onde pode haber algún tipo de duda, e despois a última columna, por exemplo, pois é a que sinala a distancia que nos queda por percorrer hasta o punto que queremos chegar. Incluso en rally de nacional como Orense, pues te pone la cobertura de móvil que tienes en cada cruce, o Ferrol también, creo recordar. Entonces, pues ellos son ya rutómetros muy elaborados, ¿no? Que llevan un trabajo muy duro encima. E despois temos tamén o rutómetro dúas páxinas que tamén son obligatorias á hora de confeccionar o rutómetro, que digamos que serían o OK, que amosamos cando no medio do tramo pois tuvemos algún tipo de incidencia en forma de avería ou salida de estrada. Pero sin consecuencias, amosamos os siguientes participantes e é unha maneira de que a organización saiba que non tuvemos ningún problema. Si temos que emplear a outra opción, que é a cruz, pois bueno, xa sería máis problemático porque neste caso o amosar aos compañeiros estamos precisando asistencia médica. Pero bueno, mellor non utilizalo. Catro copas ou trofeos de promoción partillan escenario nesta temporada no Campeonato Galego de Rallys. Comezado polo máis potente, a Top Ten, destinada a equipos con Mitsubishi, Alberto Meira domina a categoría con autoridade. Así as cousas, o interese céntrase na loita polos seguintes lugares e desta volta, como xa nos teñen acostumados, os irmáns Pais volvían subir ao segundo lugar. Importante resultado que devolve a confianza ao equipo vigués que sufriu un accidente no Rally Rías Baixas. Y con derecha 3, para izquierda 4 rápida, derecha 3, para izquierda 4 rápida, y con izquierda 3 buena, con izquierda 3 buena, para derecha 5 más, para ojo, derecha 2 tarde sucia. Sí, es una alegría. A nosotros nos supone casi una victoria hoy porque vamos, venimos justísimos, acabamos el coche ayer a la tarde, yo, bueno, me dieron el alta médica casi el jueves y estuve bastante tocado de la espalda, tanto Santi también un poco, pero vamos, yo tenía, fue el que más llevé en el Rías Bajas, estaba el tiempo muy justo, se hizo el esfuerzo, todo el equipo para venir y mira, y qué mejor que dedicarles esto, ¿no? Porque es un segundo puesto en la Copa, que es lo que nos necesitábamos. Ojo sucio, venga, abrimos 30, derecha 5 menos, tarde izquierda 3, derecha 5 menos, tarde izquierda 3 menos, 3 menos, y seguimos para derecha 6, derecha 6, y seguida izquierda 5 menos, en fin ras, y frenamos. O caixón máis baixo do podium foi un man a man entre Iago Varela e o local David Grandal, de estrea con este Mitsubishi Evo 9. Notable a estrea do piloto local, malia non dar superado a Varela, terceiro por 3 segundos de diferenza. En frenando izquierda 4 corta fin, en frenando 4 corta fin, para derecha 6 corta pronto sobre ras sucio, 50, frenada fuerte sucia, izquierda 3 menos corta pronto sucia. Para derecha 6, corta pronto sobre ras sucio, en izquierda 6, ojo botes, en frenando derecha 4 menos corta fin sucia 100, vamos muy bien. No volante rack e ante a ausencia dos irmáns Bello, as apostas estaban co local Fran Lago e non erraron. Lago voou polos tramos da casa e non deu opción aos seus rivais. Sí, a verdade é que sobre todo pola mañá estaban os tramos moi embarrados, sobre todo ahora tamén en Ferreira estaba super embarrado, moi complicado aguantarse na carretera, pero bueno, agora pola tarde xa partíamos cunha ventaxa importante, mantuvemos e listo. Moi seguida dereita redonda 2, moi seguida dereita redonda 2. Dereita 2 máis por dentro, 2 máis por dentro. Lago remataría a certa distancia de Tino Iglesias, segundo clasificado após unha longa loita durante toda a tarde na que estivo inmerso con Alberto Otero, terceiro ao cabo. Pola súa banda, Rubén García completaría aquí un dos seus mellores resultados nun rally redondo. Seguimos coa Copa Kumho, nova vitoria local. Desta volta, Paulo Gradaille sería o emocionado vencedor ante unha competencia que tivo máis problemas dos desexados. Empezamos bien, acabamos el mediodía en un segundo los tres de casa, la pena que rompieron algunos que iban peleando muy fuerte, pero bueno, unas veces nos toca a unos, otros a otros. Después por la tarde me tiré a lo que pude y la verdad que me salió perfecto, perfecto, perfecto. ¿A quién le dedicamos esta victoria? A mi abuelo, en paz descanse. Edgar Vigo ou Francisco Javier Pena, que chegou a liderar a clasificación da Copa Mediodía, completaban os tres primeiros clasificados. E rematamos coa Copa Curusa Rally dedicada aos equipos debutantes. Vitoria para o Renault de Borja Vila. O Campeonato Galego de Rallys está nun punto tremendamente interesante. Con todo por decidir, a seguinte cita será no Rally Sur do Condado en Salvaterra de Miño e coa calor como invitada xa habitual. Ben, pois rematamos e xa estamos preparados para a seguinte cita do Campeonato de España de Rally de Asfalto que se disputa en Ourense. De todo elo falaremos no próximo programa e ata entón xa o sabedes, www.vtelevisión.es ou www.planetaras.tv. Chao, amigos.